Hai máis de 2 décadas nacía en Noia o Rúas Vivas, un programa cultural que se desenvolve durante os meses de xullo e agosto, co obxectivo de dinamizar diversos espazos do municipio, ao tempo que favorece a hostalería, posto que soen ser entre semana. Días de semana, tanto cine familiar, música, maxia, bandas de música, tradición, foliadas, todo para pasar un verán que xunto, creo que en cultura, xunto con esa parte en turismo de visitas guiadas, teatralizadas e rutas de senderismo, creo que ofrecemos un programa que non ofrece nadie na comarca, incluso está á altura de algunhas das cidades. Unha foliada será encargada de inaugurar o programa que inclúe este ano propostas de maxia, cine en familia e música que se irán alternando en diferentes espazos como a Praza da Constitución, o Tapal, o Curro, a Alameda e algunhas rúas do casco histórico. Unha foliada na que empezamos, por exemplo, este sábado que é na Plaza da Constitución e na Plaza do Tapal. Bueno, o que intentamos buscar son esas 3 ou 4 plazas donde se poda acoplar e onde haxa locales hosteleros tamén, porque non deixa de ser unha axuda hacia a hostelería, ca cual me reunín xa 4 veces para que tamén eles poidan ter algún tipo de colaboración en publicitar isto, en poder facer algún tipo de actuación eles tamén, e que nós a poidamos enmarcar dentro do programa de Rúas Vivas. E onte pois tivemos a última reunión e especificamos un pouco as plazas, que será a Plaza da Constitución, a Plaza do Tapal, o Curro, a Alameda e algunha rúa tamén que estará no casco histórico, como pode ser a calle Condesa ou o Malecón de Gasset. Aí habrá pois atardeceres, todo vai un pouco en torno á música, non? Chegará a súa fin o día 31 de agosto cunha novidade, a celebración dun entroido do verán por primeira vez en Noia, do que se darán máis detalles cando se aproxime a data.